Apex. Que foi o único que triunfou pola publicidade. Sí, eso sí. E foi pola publicidade, se non dimo outra cousa, porque como ese fixeron 50. Pero empezaron todos a... Empezaron todos a xogar nele, ben ves que quedou, Bienvenidos a la grieta del invocador. Macho, pero creo que xa perdeu xente, eh. Sinceramente creo que xa perdeu. Bueno, pero por moito que perdera... Digo cho que acaba antes o Apex que, por exemplo, o Counter. Ou, por exemplo, o Valorant. Ou, por exemplo, o Fornite. Tamén me falas, claro, é igual que se ti creas unha empresa de móviles é normal que acabes ti primeiro antes co Apple ou co Samsung. Son o que lidera agora. Tamén lideraba Nokia, mira, tomou polo cu. Non te fiste deso. Pero cantos anos leva o LOL aquí? Demás non dan, Pero, sabes? xa, pero é que culpa de que non sacan un parecido, ó. Se mañá sacaran un parecido, así rápido, non como o Dota, que o Dota é moi lento. Ten oportunidade que ben vin o do outro día. Pero eso non é un LOL, non ten nada que ver. Xo farán algo diferente, pero... Pero é de matarse, nada máis, joder. Non hai minions, non hai torretas, non hai pollas, é andar, sabes? Pois xa tes o Dota, é igual, Pero non é igual, porque é moi lento. O Dota é moi lento, dura unha hora, tío, as partidas, joder. A onde vas? Eso sí. Tiñan que sacar os Sky no móvil. Eso sí que podían sacar. Puta que apareu. Quentoume esta, dalle a este. Hijo de puta, que escapa, tío. Escapa, no. Non se matas a esta. Outro, faltame un... Oh, vai hostia, onde metín, Esta tipa mólame co gancho este. Non é un gancho, é unha merda de que tira para diante. Quitaches mons minions. Sí, porque non agora vou para eso, para quitarchos. Home, claro, así é que despois non teño... Non teño nada. Pero se leva skills, que máis queres? Leva las skills e podes facer o que queiras con elas. Isto non teño o que me dixeches ti, de conseguir a pasta. No, que non vou con ese personaje, loco, non ves que vou con outro. Xa, pero igual podía ter a opción... No, eso só é con ese personaje, senón nada. Só con ese? Sí, é unha cosa que ten el que na ulti, do resto non fan eso. Olvídate. Este que levo aquí é un asesino. Hai que intentar follar a alguén, a esta de aquí, por exemplo. Bueno, a esta que está antes. Home, se non me axudas... Coño, estou follando a outra, non estou follando a dous á vez. Como queres que folla dous á vez? Mira. Folloute, macho. Home, claro. E tiñes que esquivar, se ves que te mata, vaite. Sabes, en plan, móveste. Pero non sei o que me vai quitar, sabes? Pero se equilibraba. Eso é normal. Eso tes que xogar moito para aprender os daños. Se equilibraba. Xa. Eso é xogar. Os minions para levalos, a mí quitamos os meus propios minions. Porque non calculas o daño tampouco que lle faz. Pero que eso é moi fácil, é xogar, ó. Eso colles unha partida, repítela 10 veces e vas vendo xa o daño que lle vai facendo pouco a pouco. Marcho para a base. Home, xa, deixasme a min aquí solo. Quédate para atrás, que te van matar. Deixote solo porque teño que ir, ó, que non teño maná, joder. Sin maná non tiro habilidades, e ti tampouco, Tens que ir para atrás. Mira, case me dan. Non, xa. No, para atrás, que te follan, Son dous. Me cago, ainda chega lexos eso, Sí, esa é a Q del. É Ezreal. Vente, onde estás? Estou chegando, non me ven no minimapa. Vente. Ahora, voy a entrar a que está máis adiante, Pues mira a mí como joden. Es que ter cuidado, Sí, porque te focusearon a ti. Dalle este, hijo de puta. É como yo vou dar ca vida que teño. Bueno, vale, xa o mato logo. Claro, porque sempre focusean a alguén e teronche a ti. Quixeron te foder a ti. Para uns minions, espera, vou matar este se marcho. Bichos como eu levei, no bichelo. Xa. A ver, tamén quixeron, me joder. Sempre van darlle a alguén. É normal. Porque eu terei menos vida.
No, porque te viron antes, eu iba en invisible, macho. O sea, a mí non me viron siquiera. Teño un personaje que se volve invisible, o que pasa é que ti non o sabes. Non o notas porque ti ves conmigo, entonces vesme. Pero eles non me ven, sabes? Se ti fora lo rival non me vías. Xa te entendo. Claro, teño un ponse invisible e non se enteran de nada e aí cando os follo. Bueno, a ver, se fora unha persona víame, porque estaba na línea, sabes? Tens que tirar a invisibilidade de outra maneira. Pero os bots non se enteran de nada, pensan que marchei. Home, xa. Non me ven, a invisibilidade dura pouquiño, son 3 segundos de invisibilidade, pero esos 3 segundos xa me coloco... Me empiezo a costar. Estou indo, espera. Deixa que se volva Estás? paciente. E vou, Sí, sí. Vou. Vai. Vamos. Estou. Pero que mira que rápido me joden a min. Joder, xa. Bueno, morreu. Mira, No, mira, va. aquí teño moi pouco. Dios, Joder, non ese pensei moi que de te... papel. Claro, porque tes un personaje... Pero eu tamén, Non ves que acabei con nada de vida? Pero ti tes flash, me cago na cona que te fixo. Por que non o tiras para escapar? Por exemplo. Non teño flash, só. Tirei no antes para matar o outro, non te acordas? Ah, bueno, claro, se o gastas así, ofensivamente. O ve, gastei no, non vas a empezar. Vas a empezar porque escapaba o outro. Vale. Pois ahora non ves, eu gastei todo porque estou sin vida casi e sin maná. O sea, non teño nada de maná tampouco. Chupa a Dios este tipo de maná. Ah, que teño que comprar ahora... Eu creo que estou falando polos dúas cousas, sabes? Estarás, pero eu apaguei, non? Así que non hai problema. O sea, estás falando para ti, para nadie, porque eu quiteime de aí. Ajá, sabes, xa? No, porque senón oigo te doble, joder. Estou chegando, ten cuidado, Ten cuidado. Pois a ver, espero por ti. No, claro, porque senón, é que senón mátante, joder, que son todos. Oye, va, veña. Dalle. Este vai fino. Ves, axúdame, mira, deixen na Ahora, pero tengo que matar a outro. Dai, non te corras tanto. O sea, non corras Como tanto. lle vou dar? Se matamos, agora está el solo. Ahora sí, pero o outro non lle podía dar que estaba o outro. Pero a outra non ten daño, quen ten daño en realidad é ese que acabamos de matar agora. Joder. Porque é o carry, joder. É o carry, a outra é un support. Quero dicir, este pode te matar, a outra non, é moi raro, a non ser que quedes a un toque. Se quedas a un toque, pues bueno, outra cousa, sabes? Vamos a pillar placas. Ahora cando tires esa placa vai nos dar un pouco de ouro, ves? Agora cuidado que ven aí a outra. Aí, cando che tira esa burbuja, se te tira la E, non che dá. Voulle dar, Sí, eu tamén, eu vou por detrás. Mira como mato. No, pero aí escusaches tirar a ulti, ese foi a ulti, Xa, home, é que senón non... Cuidado. Mira, axúdame. Yo te estou axudando. Vas a axudarche que é iso, que o matei. Vale, vou matar este se vou para base. Vale. E tamén está sin nada de vida. Xa. No, é sin maná, o que estou é sin maná, sobre todo. É que, hostia, este como chupa tanto maná, tío, non me acordaba deso. Pero como puñeches tanto de vida ahora de repente? Ah, porque ese era o meu clon, ese non era eu. Este fai un clon que... Para engañar a xente que penses que é ese e non é. Macho, que con 150 personajes calquera... Claro, é que hai moitos personajes. Este volves invisible e fai o clon. Moi guapo eso. Pero que é un asesino. Sí, é un asesino, por eso se volve invisible. É un Como se chama? Shaco, É que non sei. Pero como non sei por que levas tantos mataos. Para ser... porque é un asesino. Ya, me cago. É porque son bots, a ver. Se fora xente non era tan fácil. Pero bueno, hai partidas a partidas. Onde estás? Que aquí veñen Estou volvendo. E vai. Dalle. Ah, ya está muerta. Este. Ahora este. Ah, Está muerto. Non fa falta que flashes, loco. joder, que se non escapaba. Non, o de min non escapa. Pero de ti, pero eu quero matalo eu, que ti Bueno. xa matas un. Xa me matas os minions todos. Hai que aprender a facer last hit, que é como se chama. O último toque. O último gol por minions. Esa é clave no LoL, Na jungla no, pero na línea sí. Teño ganas a ver se pon o WSA.
Sí, eu creo que lle van meter cando falan tanto. Supoño que sí, Porque eso significa que vaya a verlo, o sea, que vaya a ser comando, ¿sabes? Sí, vamos a dar esta, macho. Ah, Vale, morreu. Bueno, ahora virá o outro, Voume esconder aquí, como un porco. Aquí nunca miran. Vou deixar que te mate, que te intente matar. vamos a ver, Hostia, vamos a cuidado, que ver. hai un TP. No, vaite para atrás, vaite para atrás. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Qué hay que? Porque hai un TP, un teleport. Non o ves? Entro aí por detrás, entro aí por detrás. Dale, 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 que entro ahora. No, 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 que viñeron tres, viñeron tres. Nada, nada, fuera. Aborta, aborte. Lárgate, lárgate. Aborta, aborta. Nada, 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 fuera, que non teño maná, nin vida, nin hostias. É que viñeron tres, me cagan. A falta dun, viñeron tres. Eu non teño vida. Si ves que tal, podes intentar ti con un, pero con máis, no. Eu teño que Me marchar, asustó non sei que, unha cousa deles ao lado. Una torreta. Sí, é que tiraron os dous TPs, non sei por qué. Ás veces tíranos. A ver, que se tuvera maná eu podía matalo, pero non o teño. Chupa isto máis maná que Cristo bendito, joder. Non sei por qué. Gastará moito igual ese personaje. Pero na jungla no, tío. Debe ser ahora, non sei por qué. Ou eu na jungla non noto que me quede sin maná. Non sei. Botarás máis habilidades aquí que na jungla. Botas porque senón non os mato, tío. Claro, pues por eso gastas antes. Hostia, que malo pixen, tío. Ah, pensei que o mataba, joder. Polo menos a un. Tiña dous, non os dou matado. No, pois terás que defender a torre. E xa está. Matar minions e defender a torre. Era un ataque que lle pode dar meter por aí. Joder, un tou. Queres me dar? Sí, sí, queres me dar. Tíralle cus de lexos. Dalle, dalle, que o outro marchou. Hostias. Hostias, non sei se Que dalle pillarás. un toque. Ah, sí. Destrucción. Bien, bien. Hai que matar a estes que están aquí. Onde está? Onde vai este puto? Onde vas? Que cabrón, tío. Matamos Facemos o o dragón. dragón este. Sí. Bueno, xa que estaba aquí. Sí, xa que está medio feito. Ainda que, bueno, eu non son un jungla, pero... Isto dá algo de vida. Non moita, pero bueno. Oh, Non moita, pero bueno. Antes que nada. Aquí hai un guard, hai que quitalo. Este de aquí. Vale, vou ver se mato a esta que ven por aquí, vela. sí, sí, sí. Cachoma moi puta, creo, Oye, por que non lle entra? Dalle, zascalle, zascalle. Por que non me entrou a... Bueno, non sei, igual. Vou a base, que non teño vida. Ti podes seguir, por aí non hai nadie, parece ser. A ver se pillo do medio. Pois vai, ao medio, se queres. A ver se pillo este do medio. Isto. Igual se pillo por atrás. Hostia, pomo. Tiro a habilidade ao revés. Vamos. Hostias! Vamos que me queda nada. ¡Buah! Casi te mata. É que vai matar un minion. Tiro a habilidade ao revés, macho. Se che chega a tirar a habilidade ben, matábate, Buah, pues non sei, pero mira que antes me quedei xo, Non, xa. Madre mía, que malos son estos putos. Entonces aquí a xente. A ver, eu vou polo baixo. Hostia. Que hijo de puta. Mato todo. No, pero quería me joder esta. Me quería me joder, virgen. Teñen guards en todos los lados, tío. Estou flipando. Joder, non sei que son bots.
Sí, pero deberonlle programar que os teñan, porque antes non os poñían. E tiran TPs e todo. Antes non o facían tampouco. Vai. Esa mátala, o que é o supor. Ese non ten daño, é o supor, non ten daño. Dai, dai. Tirei o ulti. Ainda así non a mato, así. Non ves como é importante conocer os personajes, que ese non te dá matado. É imposible que te mate, que é o supor. É raro que non veño outro. Son bots, tío, estará por calquera lado. A ver se eu dou tirado a torre. Aí está, aí. Sí. Bueno, distraino a ver se che ataca. Que eu estou aquí. Ahora ataca, pero... Se non ves... Deixa que veña máis para baixo. Que mate os minions e que veña máis para baixo. Ai, Zosco con esto, Xa. Ah, Tes un TP, cuidado. estou non jodendo bastante, pero... Mira, estoy dando a este, mira. Aí... Eu aí non estou, en realidad, estou no seto. Donde? No seto, máis abaixo, non me ves máis abaixo. Oh, boa, jodeme este. Ese é o supor, hombre, non ten daño. Pero mira o que teño de vida. Tes máis de media vida, mátala de sobra, dalle. É o supor, non ten daño. E ti este que haber tirado a E, foi unha pena, que non te pillaba. Tiralle a Q pa diante. Non teño, ahora. Ai, non lle deche la volta da Q, senón morría. Putada. Sí, a volta da Q fallou. ¿Verdad? Non creo. Dudo. Estará por aquí vaqueando, ¿no? Sí, bueno, estaba vaqueando aquí, pillo eu. Estaba aquí, bueno. Aí ven outro, coleguilla. Aí ven Vas bajo calla de ese mí. gordo. Que me queren follar. Jodeu-me ese. Jodeute ese, sí. É que eu tamén estaba a dor de vida, tuve que marchar. Pouca vida tamén. Tuve que irme. Deume cault, hijo puta. É que parece que non, pero meten a Dios, tío. Non sei por que mete tanto. Eu vou federísimo. E metenme igual, tío. O sea, metenme como se foran fedeados os bots. E van que dá... Sabes, que non teño unha puta mierda comprado. Bueno, montaron a dificultad. Non creo. Non sei, daránlle máis objetos, do normal, supoño. Porque tal como vai non tiña que ter tantos objetos. Non ves os outros que non matan nada. Aí tes. Pero que clase de broma é esta, joder. Si, casi me mata, tío. Se non morriches. Non, mira que vida teño. Eu digo casi me mata ahora, me cago en Dios, non sei como. Como me vai casi facer isto un tipo que vai... Un tipo que vai 4-11, joder, eu levo 20 kills, non ten sentido, Se dá cos bots non máis só. Claro que cos bots, que a xente non pasa, pero joder, non sei por que lle meteron eso, tío. Pues, sepa que dure máis igual. Que ben ves ti porque matas, que mira os outros. Porque tocaron xente mala, non? Si sempre toca así, pero se che digo. Non, ahora carallo, ás veces hai xente boa. Bueno, que di só, tipo de esperas partidas que normalmente que non sei nada quedo ainda mellor cos demais. Pois os outros non saben nada. Será xente que está empezando. Igual sí. Supoño que sí. A ver se mata os de top. Os que andan por arriba. A ver se vexo a alguén aquí, a ver se ven... Pero isto non é normal, joder. Porque me dancho. No, porque que me escapa, tío. Non ten sentido isto. Estás matando ella, man. Pero que vou estar matando se estou a dor de vida, tío. Non ten sentido que me metan tanto. Eu flipo. A ver se pilla algún por aquí. Oh, que va, pues como correr. Oh, pues como este. Estás Jodeu, fodido. mira. Sí, sí. É porque me jodeu tanto. Xa te estou dicindo que meten un 8 pa como van.
Un tipo que leva 2 kills e non o das matado, e ti levas 8. Mm. Non sei. Así que mete, así que mete. Ti sabes o daño que teño agora? Se vou casi a full build. Se eu teño que meter unha burradaza ahora mismo. Full build ainda non vou, pero... Non me falta moito. Pues nada. En todo Cristo ahora. Equipo ha destruido un inhibidor. Se acabó. Ves que joder a todo cubo ahora, sí. É que non ten sentido que meten, non é normal. Non poden meter tanto tal como van. Se vamos 44-13, se fora con xente non... Mataba a 4 se facía falta, sabes? Pero non nos das matado. Porque, joder, metenche unha burrada. A ver se me axudan aquí. Sí, vanche axudar a morrerme, pero tamén. Vale. A Morgana esa parece malísima. Hombre, aquí serán todos malos. Ahí vai, están todos, macho, macho. Pois macho. che digo, mira, adiós Morgana. Ala, vendíchela. Deixáchela vendida. Home, que querías que fixera? Ahora é cada un poñera no chat, hijo de puta. Sí, home, claro, veñen 4. Xa, bueno, é culpa dela, xa se sabe, pero... Ela iba a poñer igual. Ten cuidado, que están aí todos. Van todos xuntos agora. Xa, é que se non veñen de un non dou. Aí ven, aí ven. Vamos por esta. Sí, pero... Onde está? Vale, outra. Necesito recuperar... Dios, casi me mata, No, claro que casi te mata. Asesinato doble. Casi que vida me deixou. Que sí, o que mete moito para como vai. Pero tipo a base, tío. Pois ahora ben pinzado, A ver, vou esperar un pouco. No, pinzado, pinzado. Vale, de repente, Aniquilaron. sin despistado. Nada máis teño a D. Tes que? Teño a D, que a D cúrame un pouco. Destruido una torre. Hostia, pero para que gastaches esa barrera? Que mira, si me vai que fíxeme con este. Xa vexo xa. Buah, buah. Buah, pues mira, Buah, aí sí que te follan porque ten... Ai, bueno, eso é a mi fortuna. Dame dos. Joder. Bueno, igual, xa acabou, Van a acabar os minions. Ha muerto un enemigo. No, sí, xa está acabado. Na, que os bots non defenden nunca os minions. Eso está mal feito. Cando ven tanto minion, vanse pa base en vez de defender. Din, perdimos, vamos pa base. Bueno, No, pero matache esa. algún mataría, sí. Tampouco é moi difícil, son bugs. Son bots. Bueno, deixaremoslo aquí logo. Doy más